Moi ben, pois Santiago de Compostela o 26 de maio pode escoller un modelo transformador de concellos, o modelo BNG, un modelo que sitúa as persoas no centro das políticas. O que temos hoxe pois, é a ausencia dese modelo, a falta de ambición, unha xestión ineficaz. E fronte a iso, o Bloque Nacionalista Galego xa demostrou que sabe gobernar, que ten proxectos absolutamente de referencia en políticas urbanísticas, económicas, culturais, ambientais, feministas. Nós podíamos falar pois, dos modelos de Pontevedra, de Carballo, de Allariz, tamén podíamos falar pois, do modelo feito polos concelleiros e concelleiras do BNG cando estiveron responsabilidades de goberno en Santiago de Compostela. Ese é o meu aval, todo ese traballo colectivo realizado e, ademais dese traballo colectivo, o meu labor na corporación no Concello de Santiago de Compostela estes últimos 4 anos e na vicepresidencia da Deputación da Coruña realizando un intenso, un profundo cambio de modelo. E iso é o que queremos, transformar as institucións. Santiago é un diamante, ten moitas potencialidades e necesitamos facer que sexa unha referencia en calidade de vida. Somos a capital de Galiza. Queremos facer un urbanismo que sexa integrador, inclusivo. Queremos ter a posibilidade de intervir sobre a zona histórica para facer que esa zona histórica teña vida, que fixe poboación, que teña servizos, para conseguir tamén humanizar os barrios, o ensanche, eliminar as desigualdades no rural. Queremos, en definitiva, pois, un Santiago social, con emprego, con turismo sustentável, con desenvolvemento dos sectores productivos, un Santiago onde sexa pois, unha vanguarda en políticas ecoloxistas, en políticas feministas, onde a lingua e a cultura sexan unha marca de identidade. Porque entendemos desde o BNG que Santiago merece máis. Merece ser un modelo BNG. Ese modelo BNG que fai que os concellos sexan máis felices e máis habitáveis. Moitas grazas.